advertir que xa no ano 2007 a Alternativa Canguesa de Esquerdas presentou unha moción para solicitar o rescate da concesión. O resultado é que non se trouxe este pleno. E, curiosamente, en 2009 aprobase unha moción nese sentido. Pero, en marzo de 2008, novamente, como Concello de Urbanismo, presenta un escrito onde está solicito que non se lle renove a prórroga que está presentado, como consta aquí, por registro, donde efectivamente se lle pide a autoridade portuaria que non se proceda a otorgar unha nova prórroga para a finalización das obras realizadas ao amparo dunha concesión que ademais está claramente cuestionada, non? O digo porque hoxe se vai aprobar aquí unha decisión que a nos parece acertada, porque non vamos a ser incongruentes co que se solicitou en marzo de 2008, non solicitado neste momento. Pero en calquera caso da igual, porque independentemente de que cada un poda ter a súa propia opinión, sabemos sobradamente que postura ten a Autoridade Portuaria de Vigo, non? E vou non ler, non? Vou non ler porque nos contestaron. Entón dicen no seu informe de que así no xefe de Departamento de Xestión do Dominio Público, o DINO punto 1, apartado C, ve o seguinte, leo textual: queda claro, por lo tanto, que se non se dan as condicións sinaladas, execución de obras, ordenación de terminais ou prestación dun servicio portuario, non poderá a Autoridade Portuaria iniciar un trámite correspondente á obtención do rescate da concesión. Foi o que nos contestaron con respecto á petición anterior. E no segundo punto, xa nos adiantan o que nos van a contestar ao que vamos a aprobar os aquí. Se o Pleno do Concello de Cangas pretendeu aprobar, se houvese lugar a instar a Autoridade Portuaria a declarar a extinción da concesión por caducidade, para o cal se debería aducir algunha das circunstancias que a Lei 48/2003, por fin alguén fala da Lei 48/2003, por certo, no seu artigo 123, establece como causa de caducidade, en opinión deste Departamento de Xestión do Dominio Público, tal declaración non sería procedente. Non sigo porque non aporta nada máis de interés. É dicir, que a Autoridade Portuaria, coherentemente co que fixeron no seu día, que foi toda unha operación de fontanería e de enseñaría claramente alegal, que permitiron que houbera usurpación de terreos do dominio público, que non rescataran cando poideron a concesión, que permitiran compravendas claramente ilegais, que iban contra naquele momento a Lei 27/1992, que non permitía ese tipo de compravendas, si as permitiron, e outras transmisións que se deron despois que tamén vulneraban a legalidade, superpuxeron unhas concesións sobre outras e vulneraron a legalidade dunha forma lamentable. Por lo tanto, eu creo que milagres non hai, que Corina Porra evidentemente para nada vai a defender os intereses de Cangas, non ten lógica ninguna, nin tampouco vai a cuestionar para nada a escandalosa argumentación que seguiu o director da Autoridade Portuaria a Luís Lara. Eu creo que ese é o problema. Por eso, advertido isto, eu creo que o Concello, contrariamente ao que se ven afirmando, o Concello sí ten competencias e capacidade e mesmo obriga legal de intervir, tanto, só repetir no pleno anterior, tanto marca a LOGA como o Regulamento de Disciplina Urbanística de Galicia, que no dominio público o Concello ten a capacidade e a obriga legal de intervir. Ningún cidadán deste Concello pode facer obras nese tipo de ámbitos sin unha licencia municipal. Os que cuestionaban isto se poden referir á propia sentencia do Tribunal Superior, donde a Abogacía do Estado e o propio ponente deixa claro que esa obra debe contar con licencia.